Que é o que pasa? Non yo podo dicir, Pitusa. Só espero que todo remate ben. Entras. Tomas algo. Mires esta a miña muller e veste de volta voando, Pero se non a vexo terei que mirar de cheirar algo, non? Tirarlles da lingua. Cheiras ben, ti. Eu coñezo ben a Berta e sei que te vai dicir que sí. Como dicir que sí? Celia, que non sabes de que estou falando, Sí que o sei, Paspán. Algún día lle tiñas que pedir a Berta que casara contigo, non? Pois teñeme falado moi ben dunha dominicana que traballaba aquí. Informaronlle mal. Aquí non traballa dominicana ningún. A cara era noutro local, pero a min dixeronme que era neste. Aquí non. Vale, ponme outro caldeiro. Está na parte de atrás. Que parte de atrás? Onde vexas unhas escaleiras. Veña, marchar asiña. Non están as cousas para chamar a atención, deixan marchar. Veña, fora daqui. Riscando. Debuche unha princesa, cando veñas polo petróleo, bajo choque. Queda aí. Acordaste da tese de doutoramento que estaba preparando sobre literatura luso-mozambicana? Pois vou na poder acabar dunha vez. En África. Parece que tes moito interese en que o deixe marchar. Xa nos chega con ter agachada unha. Ti verá o que vas facer con este. Tanto ten, un que dous. Ademais, dentro de unas horas, ninguén vai saber nada deles. Ten que marchar, por favor, van de matar. Non esteas tan seguro. Tranquiliño, estate tranquiliño. Xa sabía eu que este viña acompañado. Facíame falta 5 pesos para chamar por teléfono, que é urxente. Aquí non se ven chamar de balde. Xa vou, non te movas de aí, Pitusa, chame a Garda Civil. Dígalles que vayan á barra americana que está na estrada de Santiago. Chámase Afrodita. Que pasa? Dígalles que teñen ali persoas retidas contra a súa vontade. Que están armados. E as persoas que un ama, por elas fanse moitos sacrificios. E logo, segundo ti, o sacrificio é a base dunha relación normal, non? Pois, polo que eu sei, esas sempre acaban mal. Como estás hoxe, Berta? Buscamos por todas partes, pero non había ninguén máis. Toma, visíaos. Vou para baixo. E vos, moito cuidado como a ver... Ti non vas a ningures. Pero que fas, Amparo? Contra o fondo. E vos marchade. Cuidado co outro. Non ides sair vivos de aquí. Perillas, que, ó? Ti non te atreves. Dígoche que non te movas. Veña, Amparo. Dame a escopeta. Non Dame a te escopeta. movas! Toma. Leva daqui rápido, veña, pasa! Cabrón. E tes sorte de que non te remate aquí mesmo. Cuidado que non é peixe, Para que digan que nas barras americanas non se pode atopar o amor verdadeiro. Tres afoutos veciños de Portosás destaparon unha rede de prostitución arriscando as súas propias vidas. Un dos sospeitosos fuxiu. A Garda Civil está estreitando o cerco de busca e espérase que o atopen axiña. Pensei que non volvería a despertar así contigo, ao meu lado. Eu creio que nos ian dormir para sempre, Lindinha. Creio que nos mataban de verdade. O petróleo estaba quejado co medo, pero aínda así portouse, Dirás, tío, viñiña, que dirás, tío? Ainda non rematei! Veño vos buscar. É que Petróleo fai unha festa. Unha festa? Sí, é pola volta de Belinda, Pois parece moi boa idea. Que, imos, Pitusa? Por que non? Ainda que non estamos para moita festa con ese delincuente seibo. Que ao final a Consellería concedeume esa axuda que estaba esperando para acabar a miña tese e vou na acabar en África. África. A Melilla fixen o servicio. Pero xurvos unha cousa, e iso seguro, Hei volver. Home, non. Hei volver sobre todo porque deixo aquí o que máis quero. Pero que burres. Mira que sirve que non. E onde vas topar un oso como el? E dicir que agora que ela está aquí, pois... que son o home máis feliz da miña vida. Que queres que che diga, non é... E son un home feliz non só porque ela este aquí con todos nós, senón porque, vaya, descubrín que teño unha morea de amigos, especialmente, pois, quero falar de Manjo e de Tarasido, que... Pensei que non ias dicir nunca. Vaya, que arriscaron as súas tristes vidas, non? Para que... Que carallo, para que hoxe eu, pois, sexa un home feliz, Dios, que non me ibas a volver ver. Esa leva la posta.
Cacho. Toma, de regalo. Ei, meu gacho, o quê? Caralho, de estar em Canárias eu não me acordava o frio que faz aqui, é? Que tal? Mullalho, como te vai? É lá que vinheches de Entasi desde Canarias. Desde Canarias Entasi? É. Oh, que melgallo, coño. Vim desde Carballo, carallo. Antes xa fui en avión a Santiago, que casi jomito. É de Santiago a Carballo en Guagua. Pero trae pouco tempo, que veño a quedar todo, vender todo, pendella todo e outra vez para lá. Volver para volver é o carallo. Dígame, hai algúns que están máis alá que aquí. Miña nai, é tantos. É Lago de Cormella, unha tranca desde Cormella é da Costa da Morte e outra tranca. Especialmente un. Un é Lago que marchou. Ai, xa estás cos teus misterios, ó. Vexoche máis desestabilizado que nunca, Melgacho. Vou por o petróleo, que teño a gorxa seca. Toma, ó. Un puro canario, Que non, ó. Como que non, home? Como que non? Se ten vitola é todo que é dos millores que hai alá. Regálalo, carallo. Toma. Home, bo. É bo ou non é bo? Home, vai a sorpresa que lle vou dar aos outros no petróleo, miña nai. Sorpresa vala de Martí. Pero mirad quen está aquí. Vamos meter un puro que vos ides cagar na Mariluz, Vai, caras mesmo, son eu, Falaba de puros, pero de puros de Canarias, Que trae o mundo deles. Toma, Couto. Aí tes. Que, neno? Cagina. Botache de menos, Eu a ti... Toma, 2. Gracias. E ti tamén queres fumar, non? Toma. Non terá petardo, non? Bo. Petróleo! Unha volta para todos. Evaristo, petróleo non está. Pois é, melindre, melindre! Non está, tampouco está. Acabas de chegar, non? Acabo de chegar, sí. Oh, me cagina. Tranquila, Belinda, xa verás como todo sai ben. Verdade, Berta? Sí, está cos mellores médicos. Sabiches que a ambulancia non tardou nada. E ademais foi directamente para o quirófano. Nestes casos o tempo é moi importante. Vai morrer, Seino. Non digas eso, nena, non digas eso. Non te poñas nervios. Pero ti viche como sangraba. Belinda, non te vou enganar. Parece grave, pero están loitando pola súa vida, tens que ter confianza, vale? Ánimo, nena. Pero que pasou aquí, Manjui? Deixo rapaz, andas. Nada, estábamos celebrando o regreso de Belinda, non ves como está todo? De Melindre? E logo Melindre tamén foi algo lado?
Non, é outra historia. Ela estaba retida nunha barra americana. Metida nunha barra americana? Retida. Ajá. El saiu e nada... Fui por un barril de cervexa, a miña tique parvada nun momentiño, xa entrou, xa viña como un coche neno de arriba abaixo, caiu no chan como un saco, sabes? Pero, can, melindre? Petróleo, Baristo, estás parvo ou que? Petróleo. Petróleo? Acuitelaro, non entendes? Acuitelaro o petróleo? Sí. É can foi algo cormellento, seguro. Non sabemos, supoñemos que debeu ser o Macarra que tiña retida a Belinda. O Macarra do Salto? Non, o do Salto non, outro. Outro? Oh, é que non entendo nada, ela dixo. Eu que sei, non que che vou explicar. Ele agora vai nunha ambulancia, entendes? Igual xa está a morrer, ou está morto. E vai alá, vai con Belinda, máis converta, vai na ambulancia, igual xa está morto a estas alturas. Tranquiliño que non, que vai morrer petróleo. Couto, morrer petróleo. Mira se o masan como un pulpo. Oh, me cagina. Se le dixo que se sabía algo que chamaba. Queres tomar algo? O aire, vou tomar o aire, Pois, acabo de chegar de Canarias, pero acabo de quedar pálido, Basta, entón. Vou que teño que marchar, Vou a casa a deixar isto e xa... Manjo, leva un momentiño aí na motosí. Non, deixate estar, Manjo, que xa coñeceu o camiño. Ademais, hai unha nordestadiña boa que me pode clarear un pouco. Pois nada, Ala, isto é chegar a encher é o carallo. Se Petróleo morre... Non vai morrer, nena, non penses neso. É todo pola miña culpa, Celia. Ti non tes culpa ningunha, nena. Se non fose por min, agora mesmo estaría no bar contando as súas historias. E dentro de 15 días vai estar facendo igual que sempre, xa verás. Anda, tomade. Non, gracias. Eu vou estirar as pernas. Espera que vou contigo. Non, Celia, prefiro estar soa. Gracias. Como queiras. Abrígate. Toma. Pobre Belinda. Ai, esta espera é interminable. Por que tardan tanto, Berta? Pois porque están intentando salvarlle a vida. Alégrate de que tarden tanto. Se estivese morto non tería nada que facer aí dentro. Perdoa. Tranquila, estamos as dúas moi nerviosas. Oye, por certo, cando marcha Xurxo? Hoxe pola tarde foi á escola a despedirse dos nenos. E ti que? Celia, non volvas con iso. Mételle unha navallada de petróleo e marcha Xurxo. E que pasa? Cadra todo. O mellor metille a él. Bueno. Tito Leas, porque lle a meter Xurxo unha navallada de petróleo. Celos. Non digas parvadas, só. Demais, Xurxo estaba no bar de petróleo cando lle deron a navallada. E que Xurxo sexa un mestre moi estrito non quer dicir que sexa un criminal. Pois tens que ver a corrección dos meus exames. Aí ten razón. Parece incuiteladas, Perdei a pensar que fui lo criminal, hai que estar un pouco mal da chota. Iso de que vai ir a África? En que país se fala galego? Xurxo estudiou filoloxía galego-portuguesa. En África falan portugués. En Mozambique, en Angola, en máis sitios. Mona, Laura ten razón. O que está claro é que o criminal é o tipo ese, non? Todos os indicios apuntan nesa dirección. Contando os controis, o máis seguro é que non puidese escapar. Así que hai que pensar onde está. Déxate de leria, Sofito. Mira, ti dirás o que queiras, pero eu vou no ir buscar. E non dixen que non quixera ir, E ti, Laura? Iso é cousa da policía. Nós non temos que meternos onde non nos chaman. Sei que tes medo, Sí, non te metes con ela. Se non quere vir, que non veña. Veña, vamos. Serán parvos? Non se lles pode botar en cara que non teñan gana de traballar. Non, eu tampouco estou para nada. Non sei como lle puido pasar eso a Petróleo. Pobre Petróleo. Levou unhas navalladas sen comelo nin bebelo. Mira, aí van Carlos. Sabese algo? Non, aínda segue no quirófano. É o asasino? Agresor. Petróleo non está morto. Ten razón. A Garda Civil está buscando por toda a zona, pero aínda non teñen nada. Nin van ter. E xa estar xa no quinto carallo. Ou non? Se non fuxiu cando a Garda Civil foi á barra americana, a mellor tampouco fuxiu agora. Non, Adrián ten razón. Seguramente estará moi lonxe de Portozás. E non sabedes eso de que o criminal volve ao lugar do delito? A mellor é certo. Nas novelas de policías poida que sí, pero na vida real a xente non é así.
Sí. Sí, son eu. Onde? Sabe alguén na vila? Xa. Ben, vou agora mesmo para lá. Quen era? Tiña razón. Anda por aquí. E que din? Que atoparon un coche accidentado na saída da vila, que seguramente é do sospeitoso. Non sei, pero atoparon restos de sangue no coche. O máis seguro é que o home estea ferido e non pode andar moi longe. Ben, vou ir para ali. Vou contigo. Non, facedeme un favor. Ide a tobar de petróleo, que xan de saber que o sospeitoso pode estar por Portozás e poida que queran ir por el. Intentade calmalos. Se pasa algo, chamadme. Veña, vamos. É Baristo. Home, Pitusa, que tal? É a última persoa que esperaba ver hoxe. Pois é por pouco tempo, Pouco tempo que veño a vender todo e alárgame outra vez. Xa. E ti que non tiñas que estar no xulgado lá? Sí. Pasei ali toda a noite esperando algunha noticia e agora íame cambiar algo á casa. Algo hai que cambiar que tamén está cambiando o tempo. Non ves que está a chubascos de todo? E ti vas algo fresca, Sabe o que pasou? Sei, eu sei. Sei que cheguei e xa me dixo Melgacho, pero o Melgacho está como unha tarteira non lle fixen caso. Pero despois fun ao petróleo e estaban todos con cara de cu. Que ainda me pareceu mal que en vez de poñerse contento estaba... Pero despois xa me empezaron a contar Cajiname, home, para que non... Cajiname. É que lle quero ben, home. É que non... O único que se sabe é que atoparon un coche. E ni siquiera sabemos se é o do sospeitoso. Propoño facer patrullas e ir buscalo. Imos por ele, se non sae vivo de Portosás, Non, hai que esperar. A Garda Civil xa está rastrexando a zona. Claro que sí, ten razón, Elena, que é mellor agardar, Paco. Eu non aguanto máis. De onde sacaches eso? Eu vou por el e voulle reventar a cabeza. Leva a escopeta onde estaba. Quen me comigo? Eu. Vamos. Daqui non sai Elena. ninguén con arma. Aparta da porta ou aparto che eu, Aparta-me a min tamén. Adrián. Pepe, ten sentido que ides facer peor as cousas, non? Peor é que ese criminal escape. Non, papá, peor é que vayan por aí e poidan matar a un home. Ten razón, Elena, agardamos. Claro que sí, polo menos ata que chame Carlos e nos diga como están as cousas agora. Rasuado un pouco, Só ata que veña Carlos. Vente. Pero que pasa? Son o único home con sangue no corpo que hai neste bar ou que? Como non esteas calado, vas ver como che pinga dos fusiños. Chamaron do bar, seguro que o collen. Tivo un accidente e non podo andar lonxe. Va a estar toda a vila buscando por él. Xa non pode escapar, Belinda. Que máis dá que o collan. Eso non me vai devolver a petróleo. O médico. Son familiares de Celso Puga. Sí. Son a súa muller. Como está? A operación foi moi complicada, pero saiu ben, dentro do que se pode esperar. Dentro do que se pode esperar? Que quere dicir? Os cortes afectaron a varios órganos. Ademais, perdeu moito sangue. Pero está ben ou non? Segue inconsciente. Vaise salvar, verdade? Temos que esperar a ver que pasa no posoperatorio. Pero que é iso que temos que esperar? Non me pode ser nada máis concreto. Cálmate, Belinda, cálmate. Ele xa fixo todo o que puido facer. Xa non depende dele. Dentro dunhas horas decidirase todo. Quero velo. Están levando a cuidados intensivos. Dentro de pouco poderá o ver. Mantereina informada. Queda con... Doutor. O coche é roubado, É dun veciño de Portosás. O home deuse conta da súa falta para unhas 2 horas. Seguro que ia a moita velocidade. Debiu de perder o control do coche e saiu da estrada. O golpe parece importante. Debe estar ferido, non? Supoño que sí, porque batiu coa cabeza no lateral do coche. Están seguros que o conductor é o mesmo que apuñalou a petróleo? Case seguro, É moi raro que en Portosás se produzan roubos de coches. De todos os xeitos, temos as pejadas na navalla e podemos contrastar coas do coche. Desculpe. Sí. Sí. Son eu.
Chamou Celia. Que Petróleo xa saiu do quirófano, pero está grave. Non podes imaginar como que eu esta noticia aquí no bar. Tes que vir pronto, Carlos. Teñen unha arma. Vale. Vou de contado por aí. Teño que marchar. Chámenme se saben algo. Moi ben. Non queres ir ao bar logo? Para outra vez? Non, ó. Vou para a casa, ó. Para a casa que... Vai de ti a saber como estará aquelo. Cos veciños que teño ali, especialmente terá sido... Pareceme que che ten as galiñas. As galiñas tan que llas deixei eu. Se dixen que mas cuidara e que podía levar os ovos. Pero... igual xa aquelou algunha para facer un caldo. Pois eu agora vou por aquí. Vas por aí para a tua casa? Sí, claro. Ajá. Nada. Ata logo e alégrome de che ver. Ala, ata logo. Eu tamén me alegro imenso, Pitusa. Que? Estou pensando eu que... Vai, que igual é... Igual que... Sí. Que se non tens moito traballo, claro. Non teño nada que facer. Home, teño que esperar a ver se hai algunha noticia relacionada co caso de Petróleo. Precisamente por eso. Que eu tamén, así podíamos esperar os dous. Ai, por mí, sí. Sí. Na miña casa. Pois sí. Ainda podemos tomar ou unha... O que queiras ti. Non sei se terei nada, Tanto tema. Pois por eso. Imos logo. Desde logo. Está Petróleo morrendo no hospital. Non hai quen lle bota man enriba ese cabrón lá. A Garda Civil só está buscando, non? Tamén o estaban buscando onte e tiñámolo diante dos fusiños na porta do bar. Certo. Eses non o collerían, aínda que o visen entrando pola porta do cuartel. Imos por ele. Colla a escopeta, manjo. Non, estades tolos. Ides matar un home. A escopeta é para defendernos desa besta. Ninguén falou de matalo. Pero unha boa malleira non lle quita ninguén, Estades moi nerviosos. Tomadeo con calma, rasoade. Ti cala. Estás me avergonzando. Ti se non queres vir non veñas, Ladilao. Ninguén te obriga tampouco. Que queira vir comigo coller ese fillo de puta que veña. Xa. Ti tamén, Adrián. Petróleo é amigo meu. Quero axudar a que collan ese criminal. Logo vamos. Veña. Que pasa aquí? Non te metas nesto, Carlos. Dame a escopeta. No. Non nos pode impedir ir coller ese cabrón, Non tedes autoridade para deter a ninguén. Só queremos axudar. Unha banda de homes buscando vinganza non é axuda ninguna. Dame a escopeta, Mangui. Escopeta. Podedes axudar a topar o sospeitoso, non vos impido. Pero non podo permitir que tomedes a xustiza pola vosa man. En Portozás non vai haber linchamento ningún. Xa escuitastes. O que queira axudar a buscar o sospeitoso que veña comigo. Ti non, Taracido. Mangui e ti ides quedar aquí. Pero de que vas, Carlos? Isto non o pode facer, non tes direito. Teño. Podedes escoller entre quedar aquí ou no cuartel. Ti queda con eles. Se intentas sair do bar, chámame. E ten conta disto. Parece que a xustiza de Portosás está para axudar os asasinos e non a xente decente. A xustiza de Portozás preocúpase de que as persoas decentes non se convertan en asasinos. Sobre o sospeitoso, esperemos que entre os moitos cargos polos que se vai xulgar non estea o do asasinato de Petróleo. El segue vivo, lembradeo. Papi. Papito. Sei que me escoitas. Son Belinda, papi. Lindiña. Eu non te vou deixar nunca. Pero non me deixes ti a mí. Non pode morrer, papi. Se morre, a miña vida non ten sentido.
temos que facer moitas cousas. Temos que ter un bebé ou unha bebita. Mira que cabezón. Pois agora tens que ser un cabezón e loitar. Pero non me deixes soa. Por favor. Crees que se vai salvar? Non o sei. Pobre Belinda. A vida dunha persoa pode cambiar tan bruscamente dun momento a outro. Sí. Queres alguén e pensas que vas a estar sempre con esa persoa e de súpeto a vida. Os meus anos. Só hai unha cousa que creo que é certa, neniña. Hai que vivir o presente. Non se sabe o que nos depara o futuro. Sí. Ti decataste de que nos empeñamos en ir contra nós mesmos. Damos importancia a todo o que non a ten. É ben certo que non sabemos o que temos até que o perdemos. Aí falaches. Lembra iso cando te despidas de Xorxo. Delia. É que non o queres. Sí, sí. Pero esa non é a única resposta. Non vou marchar daqui polo que realmente queres. Que ir con el, ou non? Non sei nin como te aturo. Non, bruxa. Para min que non está en Porto Sás, Ten que estar. Xa miramos no Cruceiro de Abaixo, no campo de fútbol, no Porto, ata na igrexa non estaba. Xa, o que pasa é que non estamos mirando nos sitios máis axeitados, meu. Pois fuches tío que dixo de mirar neses sitios. Certo, pero estaba trabucado. A boas horas. O que temos que facer é pensar, veña, Lois, pensa. Hai que meter na pel do foraxido, Laura dixo que non nos achegáramos de máis. Eu non falo deso, Lois. A ver, veña. Se cadra está na Carballeira. Por exemplo. Ou nas covas dos acantilados. Ei, elemental. Veña, temos que ir buscalo fora da vila, Veña, vamos ata Carballeira. Liscando, veña. Oxe, Pitusa, sí. En Canarias o negocio está na construcción. A gran escala é o carallo. Falas como un empresario. Vanche ben as cousas. Ai, non me podo queixar, non? Ainda me van ir millor, Cando que a idea de montar unha urbanización que eu é máis un de Cormella e outro de Fisterra. E botaches moza? Moza non. Non fui por falta de oportunidades, Que aquelas morenazas atacan que parecen libélulas. Cajina. Pero desta vez non fun buscando muller. Cada cousa o seu tempo. Ah, xa. Pero mirade para aí, Home, cajina. Mira que maneira de construir un pendello sin calibres, sin plomadas, sin nada. Nunca o vira. Nunca o viras. Mas xa non é a maneira, xa é os materiais, a pedra. Onde vai con esta pedra? É con esta tella do país. Que é unha bregonza. Ai, que non tes outra idea, Pitusa. Hoxe en día o que se leva son materiais de nova xeración. O bloque, o PNVC, a mala silicona. E algo de ladrillo. É o caracho. Onde está a forcada? La miña forcada. Seguro que foi trasido xa, E logo ti para que querías unha forcada? Para a erva das vacas, carallo. Se nunca tiveches vacas. A ti que te importa? É porque me ten que roubar a forcada trasido logo, Xa che devolverá, Me devolverá. Ese único que devolve son os fígados. Se che vou aí, chiquilicuatre. Eu quería che dicir que agora en Canarias ainda me acordei de ti de carallo, Eu tamén me acordei de ti. Nunca pensei que che fose extrañar tanto. Xa acordabaste de min polo xulgado, non? Claro, xa non había problemas ni nada, claro. Ao non estar eu. Non me lembraba de ti no traballo, lembrábame de noite, cando chego só á casa. Ti, de noite, na tua casa? Acordábame da canción que me dedicaras na despedida de Andrés e María, non te acordas? Sí. De como me agarrabas cando bailaban o tango.
Ajá. Evaristo, para. Isto non está ben. Non está ben, é logo que mal ten, non se estreita, carallo. Que animal és? O animal son de que, se foras canario non eras así. Pero ti és de aquí, non aprendes. Non foches aprender nada aló, Aprendestes ti, ó. Que foi eso? Eu que sei, sería algún ratiño que me dixe a min. Non, os ratos non fan ese ruído, Escoita. Que anda aí, ó. Mira ti os pasariños. Amigo, tranquiliño, Quieto. Cala a boca, payaso. Xacalo, pero non aqueles con violencia, Iso é. Que cartos non teño, non levo... A forcada pode levar ti, se queres, É de regalo. Leva. Volve cando queiras, Como se fora a tua casa, non teñas medo, digo que... Hola, boas. Que tal estades? Ben. Ben é daquela maneira, Xuís. E logo que pasou, ó? Pasou que estábamos aí contra a parede, non? Vaya, xunta a parede, quero dicir. O que quere dicir, Evaristo, é que estábamos os dous falando aquí xunta esta parede. É igual, a nosa vida non lle importa a ninguén, O conta que o fulano saiu detrás da palla como unha centella. E viña que a forcada, a nova que comprei antes de marchar. E non dixo nada? Non, ni nos fixo nada. Non fixo nada, a mí sou nos que a forcada, a min puxemos aquí, carallo. E depois marchou. Fui correndo para baixo, para a leira de mato. Que a forcada é con todo. Xa lle estaba explicando aquí aos madeiros, Xuís. Evaristo. Perdón, aos aqueles, aos membros do corpo. Eso tamén soa como carallo, Igual aos da Benemérita, aos verdes, a cona que os botou, eu que sei como hai que dicir tamén agora. A ver, atacouvos. Fixovos algo? Non foi cuestión de segundos. Saiu de aí da entrapalla e marchou correndo. Camiña forcada, claro. Nos imos ir buscando por aquí. Os compañeros veñen de camiño, xa están avisados. Alégrome de verte, Evaristo. O de que me vexa así, san e salvo, Xuís. Casi cae aquí un asesinato de 3 pares de zapatos, Que exagerado eso. Exagerado, sí. Xuís, que tal está o petróleo? Pois seguen cuidados intensivos. Aínda non se pode dicir que estea fora de perigo. Xa. Quere que a leve para casa, Pitusa? Sí, gracias, señor Xuís. Hasta logo, Evaristo. Hasta logo, Xuís. Xa nos veremos, Evaristo. Igualmente, Pitusa. Que agina, joder, que debo aquí só. Ainda de volver o asesino ese. É como se non estivese con nós. Está inconsciente. Ti crees que me escoita cando lle falo? Fas moi ben en falarlle, para darlle ánimos. Hai médicos que din que os pacientes en coma escoitan as persoas que queren, sabes? Belinda, Celia foi tomar algo á cafetería, por que non vas con ela? É que non quero deixalo só. Eu que son. Veña, vai con ela, logo levo-te á casa, vale? Quédame non sei que. Belinda, que queres? Que cando esperte te vexa así? Por lo menos para mudar a roupa. Ai, pero que... Nada. Quen é a médica? Veña, gracias. Vai tranquila. Hola, Celso. ¿Cómo estás? Estános a todos moi preocupados. Dixen a Belinda que dependía de ti que te recuperases. Non me deixes quedar mal. Se tivese un cascos, poñete unha ópera. Se te arrepian tanto como cando estábamos xuntos sabías despertar de vez.
volver en ti. Ti sempre me escoitaches e me aconsellaches. A tua maneira, pero facíalo. Xurxo marcha para Mozambique e pediume que vaya con él. Xa sabes como son. Non quero deixar o meu traballo. Fixen unha vez e ben sabes o que pasou. Non sei o que facer. Ti me podes dicir, pero xa mo dirás. Agora vou levar a Belinda a casa. Como cando volva non esteas desperto, poño a ópera, É unha ameaza, ovella. Na Carballera non estaba. Ten que estar aquí seguro. Este é o mellor sitio para agocharse al jan. Estaba en sabelo para cando miña nai vexa as notas deste trimestre. Sí, ó. Viches eses acantilados? Aí hai moitas covas, Ten que estar nunha delas. Estou farto, Fito. Pa que dixo? Mira, se eu fose un fuxitivo e non quixese ir a Carballeira, iría aquí seguro, Non está tan longe da vila. Se vas subindo por Punta Sás, chegas en nada. Dá a volta nos casetos vellos e vas baixando todo cara aí, cara a Contes. Cara a Conto. Lois! Que? Mira. O foraxido. É o foraxido? Teño ser ele. Sí. Claro que ten que ser ele. Veña, hai que ir a avisar, Espera, Fito. Moi lindo. Má rabia me dai que foron todos buscalo non sendo nós. Si, ata a repugnantiña de Elena fui con eles. Repugnante si que es, tiraca o bolígrafo. Fui de Alsustarrig, non? Vixiar os que vixían os da Garda Civil. Cálate. Se me chegan a dicir que vou estar encerrado nun bar e contigo de carceleiro. Hola. Que? Como está, Petrol? Igual, segue igual. Deitado na cama sen sentido. Anda, vai recoller as túas cousas que te espero aquí, vale? Non se sabe nada do sospeitoso. Sí, que vai fuxir porque andan buscando os que non o teñen que andar buscando. Non lle fajas caso, é que o xuiz non nos deixou ir. Anda medio Portozás buscando. Malo será que non atopen. Xa me dirás quen coñece mellor que a nós todas as furnas e os recunchos onde agocharse. Mírase as nécoras. Por que? Só podemos atopalo nós. Vímolo. Sí, estaba nos acantilados do faro. Tiña que ser ele, Xuro polo... Que? O xuiz dixo que non podíades movervos de aquí, Belinda! Si están tolos, que fago? Non sei, vou chamar o xuiz. Ti, se non entran en razón, que vas facer? Toma algo, Berta. Pois mira, xa me axudaches a decidir, ves? Ana, para aí. Tengo que levar ao sitio. Ao faro, vamos rápido, ao faro. Ao faro? Sí, arreando. Nós tamén imos. Lois e Fito, quietos aí, O primeiro que saia por esa porta leva unha malleira que non o coñece nin a súa nai. E nada de tacalao ladillao. Veña, tomar unha fanta ou facer os deberes. Ok, estiveches ben, Ladislao. Sí, xuiz. Xuiz, hola, Ladislao. Teño dúas noticias, unha boa ou unha mala. Por cal empezo? Eu non digo nada, tíos, pero non é mellor esperar pola Garda Civil e deixar que o collan eles. Ti cala a boca, vos ide por ali e eu vou ir por alá. Non fai falta, ven. Non che queda por onde ir, navalleiro? Tira a tomar ou ves que anda nós? Espero que non o topasen aínda. Tira eso. Así. Te manche as pernas, rapaz. Será co vento. Ti non es quen de dispararlle un home. Prova a ver. Pero eu sí. No! Cuidado! Non o deixedes caer! Deixade o que caia, ninguén o enfurrou. Non nos van botar a culpa. Deixade o que caia. Eu non son como a ti, despreciable! Quieto!
Agora anda. Anda, te digo. Ana, achégame o hospital, por favor. Claro, como non. Eu non por iso que quedas antes de no bar. Cala a boca, sí. Se esta vez non está nada que dicir. Nós collémolo, non? Está vivo. O máis quer. Mais non se nos pode pedir. Por un momento desexei que morrese. Pero logo pensei en ti. E a morte dese tipo non vai facer que ti esteas mellor. Pero ti sí, papi. Ti tens que loitar. Tens que ser forte. Tens que intentalo. Papi! Papi! Doutor! Doutor! Papi! Estás aquí. Estás experto. Papito, estás aquí conmigo. ¿Qué tal, mi amor? ¿Estás bien? O doutor dixo que a recuperación ia ser lenta, pero que xa está fora de perigo. Oi, entón podemos ilo ver, non? Non, Elena, mellor ainda non, Esperada que saia da UCI. Bo, xa sabía eu que esa navallada non era nin mortal nin de necesidade. Pensei que iades facer unha barbaridade. Pero ao final, se non chega a ser por vos, non sei se o daríamos collido. Estaba equivocado e pido-vos perdón. Pasa nada, Carlos. Ninguén é perfecto, xuiz. Ninguén non sendo ti tarasido, que és perfectamente tarasido. Gracias, nena. Ei, pero se non é por este fenómeno non nos collemos, Dixo eu que unha recompensiña grande, non? Rapaz, logo había recompensa. Xuiz, se hai recompensa eu quero a miña parte, Está calado, ti. Toma viño, recompensa. E vos, se queres, tamén bolencho. Esta volta pago eu. Para estes en alcohol, Vaya día. Que nos ia decir pola mañán que todo ia acabar así. Sí. Agora que todo se acabou, a ver se volvemos á vida normal. A vida normal? Sí, os amigos, o traballo. Que tes, Berta? Sabes a que hora sae o autobús para Santiago? Dentro de 15 minutos. Corre, estás a tempo, nena. Escríbeme. Gracias. Vale. Corre, veña. Ei, facedesme un favor. Cuidadevos moito, por favor. Ai, o velliña tola. Trastornouse con tanta emoción. Ben, eu propoño un brinde por petróleo, non? Bueno, pois... Veña, por petróleo. Saúde. Saúde e pesetas, que demais son puñetas. Mozambique queda moi lonxe daqui. Berta, e ti que fas aquí? Xa non vas ter que medir máis as distancias. Berta, non me tole la cabeza que ti és moi dada a iso. Pois vas meter capturada así, non sendo que o cambio de aires me transforme. Berta, estou imaginando o que estou imaginando. Sí, marcho contigo. Non sei por que vou ter que esperar ao Bran para poñerme morena. Ei! Que? É o teu traballo. Merda, non avisei ao suplente. Claro. Berta, que pensa en todo. Berta, que non se lle escapa nunca nada. Non, que va. Isto pásame por facer todo así, a última hora. A vacina? Non estou vacinada. Teño que vacinarme. 2 días. É o visado. Necesitas o visado, verdad? E vai me dar tempo a todo. Evaristo. Pitusa. Sábalo de petróleo. Sí, chamoume Belinda. Díxome que xa está mellor, pero que non se pode ir ver ni nada. Así que eu marcho. Mira, isto daxo da miña parte, a petróleo. E dille que é un puro moi especial. Pero tamén ele é moi especial para min. Así que marchas.
Marcho, que teño que marchar. Aquí xa deixei unha persoa para que me venda todo isto e que me mande os cartos para lá. Alá hai moito que facer. E logo esta forcada tan aquelada, tan presumida. É para ti. Para min? Sí, dixeronme que a túa que era o mar e decidín mercarche esta para a erva das vacas. Pitusiña, pero eu non teño vacas, muller. Nin eu vin aquí para che traer unha forcada, Ajá. Queres dicir logo que é como se fora unha excusa para estar comigo? Algo así. Carallo. Ves? Todo o mundo tiña que ter unha forcada, sempre é por algo, Eu, Pitusa, antes cando chamei estreita todo eso... Non fan falta máis excusas. Oi. Isto é a Bofé, o furacán de Portosás. Ninguén lembra na vila unha semana tan intensa como a que acabamos de pasar. Rescate de Belinda e desmantelamento dunha rede de prostitución. Un tipo mándalle unhas navalladas ao noso querido petróleo que case lle levan a vida. En descargo do criminal, temos que dicir que é a única persoa no planeta Terra que fixo que petróleo estivese caladiño polo menos un día inteiro. Imagino que eso ten que ser un atenuante no xuízo. Seguindo co parte médico, tamén se vai recuperando das súas feridas o amigo Tarasido, pouco afeito aos puros canarios. El só lle daba as farias da Coruña. As autoridades sanitarias advirten que non é de esperar que o tabaco lle vai a estrajar a cara a Tarasido máis do que xa a ten. Así que, tranquiliños todos, ímolo seguir vendo como sempre. Os que non imos ver nunha boa temporada son a Berta e máis a Xurxo, que fuxiron da vila como dous raparijos namorados para vivir un tórrido romance nas ardentes terras da África Negra. E seguimos con desaparicións misteriosas, misterios sen resolver. Neste caso, o acabado de chegar Evaristo Currás, ao que non se lle viu o pelo desde que volviu a Portosás despois da súa aventura canaria. Evaristo, os teus amigos queren saber que é de ti. Se é certo que fixeches moitos cartos e se as mulleres das illas non paran de te acosar. Pasa polo petróleo, paga unhas tasas e dinos se é certo todo eso. Pero aínda máis misteriosa que a desaparición do ex-percebeiro é a de Pitusa, a eficiente secretaria do noso xulgado. Teño aquí unha mensaxe do propio xuiz que di o seguinte: Pitusa, hai 3 días que non sei nada de ti, non dou feito, volve pronto. Os papéis amoréanse na mesa e ainda teño medo de morrer afogado. Mi madriña. Isto é o furacán de Portosás. Seguimos cun toque musical. Evaristo. Pitusa, pero... Ai. Non te vayas, Evaristo. Voume.